Non é que non se xa pertinente que compareza vostede nesta comisión para tratar este tema, porque a verdade é que tras levar todo o ano ou dous anos negando que as axudas fosen insuficientes e que o salario da liberdade, como xa se dixo aquí, non se poidese solicitar a partir, por exemplo, do mes de outubro, hoxe debería ser o día no que vostede entonase as desculpas por todo o que se dixo e anunciase medidas positivas para subsanar a problemática que ten este feito, porque vostede facía referencia precisamente a esas comparecencias na Comisión de Igualdade e é a traverso desas comparecencias que as profesionais que traballan nos servicios de atención á muller denuncian que non só non se pode acceder durante todo o ano, sino que en moitas aspectos as leis, desgraciadamente, de violencia de xénero non se están a cumplir. Pero non foi así, na súa intervención non fixo referencia a nada diso e logo me referirei un pouco aos datos que a verdade é que son bastantes. Xa digo, non é que non se xa pertinente que vostede veña a dar conta destes datos, pero eu, a verdade, que personalmente sinto bastante indignación o comprobar que, precisamente, tras un verán negro en canto a asasinatos machistas, en canto a casos de violencia de xénero, este tema non só non fixera mudar, non o digo por vostede, a xenda do presidente do goberno, sino que nin tan sequera optase pois, por leválo a un pleno. E eu deixo unha pregunta un pouco retórica, se somos un tema tan menor as mulleres que non temos tanto importancia como para trasladar este tema a un pleno da Cámara e habitualmente se suele despachar en comisións, salvo na comparecencia, unha intervención, perdón, que non foi unha comparecencia en abril do señor Rueda, que foi a traverso, creo recordar, dunha moción do Partido Socialista. Xusto hoxe, ademais, hoxe que temos os dereitos das mulleres no noso país un pouco, digamos, de loito, non? Porque onte no Senado se cercenaba un dereito máis das mulleres do noso país e do conxunto do Estado, onte perdimos un dereito, perderon un dereito precisamente as mozas de 16 a 18 anos que queren abortar e non contan cunha familia que as apoie. Dígame si eso non incide na propia vitimización secundaria e se non ten nada que ver precisamente coa violencia de xénero. O repetimos moitas veces aquí que falábamos de rapazas que non teñen a sorte de ter unha familia que as apoie e en moitos casos viven en situacións de violencia. De pouco parece que lle importase o goberno o informe do Comité das Nacións Unidas para a Eliminación de Discriminación contra a Muller que advertía precisamente a España que a eliminación do dereito ao aborto para as menores era incompatible coas normas internacionais de dereitos humanos. Advertiron durante o ano 2015. Pero, eu me pregunto, e outra pregunta retórica, que imos agardar do Partido Popular? O mesmo Comité das Nacións Unidas para a Eliminación de Discriminación contra a Muller reprendía precisamente o Estado español polo grave impacto contra a muller contra os nosos dereitos das medidas de austeridade. As mesmas que aplicou tamén aquí o goberno en Galicia, que aplica precisamente o seu goberno. Cada ano, o goberno do señor Feijóo destrúe, elimina 75 millóns de euros en servizos sociais. E dígame a quen senón as mulleres perxudican máis estes recortes en servizos sociais e, polo tanto, en dereitos sociais. Eu considero que, independentemente da importancia da análise de datos concretos, numéricos, non se pode analizar a parte sen o todo. E a miúdo, vostedes practican análisis que son sesgadas. Aporta vostede datos que son totalmente fríos se non se analizan nun contexto e se non se abordan na desigualdade que causan as medidas do seu goberno. As indemnizacións, vamos a falar un pouco agora do que traía un pouco a comparecencia. As indemnizacións ás mulleres vítimas son francamente escasas. Vostedes solicitaba que aportáramos cousas ou valoracións para análise. Eu tamén voto en falta un análise pois un pouco máis profunda, máis aló dos propios datos, das consecuencias da valoración que vostede ten dada a súa responsabilidade e da propia Xunta de Galicia de se se está a facer ben, se é suficiente, que medidas habería que implementar. Un investimento en axudas de pagamento único é irrisorio. Vostede deu as cifras, creo, 445.000 euros en 2014. Vostedes gastan 624.000 euros en curas na sanidade pública, por poñer algo comparativo que temos denunciado aquí nesta Cámara. Canto valemos as mulleres?
É unha boa pregunta. Non sería máis positivo e máis profesional que vostede fixese aquí unha crítica como profesional que considero que debe ser e solicitarle á Xunta de Galicia os orzamentos suficientes para a súa secretaría que é moi importante, tan importante como a economía ou como calquera outra cousa. As axudas periódicas ou os salarios de liberdade aos que vostede fixo referencia teñense manifestado totalmente exiguos e insuficientes. Cada ano vostedes teñen que facer un modificado, o comentou vostede, relativo porque non coincidían as cifras do orzamentado co executado, non? Teñen que facer un modificado de crédito, un aumento, porque lles é imposible satisfacer as demandas co que teñen orzamentado. Cada ano. E o que vostedes queren disfrazar como unha preocupación da Xunta, que preocupados estamos, non que temos, aumentamos o crédito para aportar para estas axudas, para as mulleres maltratadas, é, sen embargo, unha mostra da súa falla de planificación e da insuficiencia dos seus orzamentos. Porque cada ano teñen que aumentalos porque se lle quedan cortos, cada ano. Uns orzamentos que vostedes, a pesar de ser insuficientes, seguen recortando ano tras ano. O orzamentado, 2,4 millóns en 2012, 1,9 en 2013, 1,9 en 2014 e só 1,6 en 2015. E por eso cada ano teñen que ampliar esas axudas, porque son claramente insuficientes. E a pesar disso, recórtanse. E a falla dos datos de 2015, en 2014, se concederon, creo recordar, non sei se deu agora a cifra, pero sí que se había dado noutra comparecencia, 336 axudas de pagamento periódico. 336, cando, segundo os datos do Consello Xeral do Poder Xudicial, en Galicia, en 2014, incoáronse 1.327 ordes de protección, con adopción definitiva de medidas en 829 casos. Amósase claramente insuficiente. 336 salarios da liberdade, cando en Galicia hubo 5.209 denuncias en todo 2014. E sabemos que denuncian, desgraciadamente, poucas mulleres. 14 cada día. E, a verdade, unha cifra exigua e insuficiente totalmente. Ainda que a verdade é que chamarlle salario é, pois, prácticamente un exceso, porque de 300 a 800 euros cada mes, o máximo 800, no caso de que teñan fillos, discapacidade, etc., etc., pois chamarlle salario, a verdade, se queda un pouco largo, non? Vostedes non incrementaron nada as contías dende a súa chegada, non? Do que se proporciona as mulleres. E máis, recortaron precisamente as condicións de acceso, algo que xa se ten debatido tamén nesta Cámara. O dixo vostede aquí, son incompatibles con calquera outra axuda. E, polo tanto, como pretenden que vostedes que unha muller poda vivir con 500 euros e se poida independizar, entre comiñas, do seu agresor? Ou son incompatibles cun salario digno? Aquí poderíamos debatir o que consideramos un salario digno. Pero, ademais, é que xa ten que estar a muller, xa ten que ter cesado esa convivencia co agresor. E iso semella, máis que nada, un hándicap, porque moitas ocasións non se pode ir antes porque non ten ningún recurso, e, polo tanto, é o peixe que se morde a cola, digamos. Habería que analizar que utilidade ten exixirlle a muller que teña que abandonar o agresor e despois darlle 500 euros para vivir. Digo 500 por decir unha media, porque de 300 a 800, non? E, ademais, a muller ten que vivir prácticamente, polo tanto, en a pobreza. A mí me gustaría saber se vostede non considera que eso incide na vitimización secundaria destas mulleres que queden acceder a estas axudas. Eu considero que son claramente insuficientes estas axudas e, ademais, rodeadas de todos esos recortes que estamos a ver en servicios sociais, pois está claro que non sirven prácticamente de nada con a maiores todos os recortes en igualdade, en educación, etc., etc., e as leis que se están a aprobar. Pero, ademais, vostede non aporta ninguna avaliación. Sucede o mesmo cada ano, cada vez que se avalía nesta Cámara o informe de aplicación das leis de violencia de xénero, que non hai conclusións. A partir deses 12 meses, que sucedeu con estas mulleres?
atoparon traballo, vostedes fixeron algo para que esas mulleres se incorporasen ao mercado laboral, poderon independizarse, tiveron que voltar co agresor. Que sucedeu con estas mulleres? Que avaliación fai vostede desta medida e da utilidade? Eu considero a verdade é que no contexto no que estamos de recortes sociais e que practica o seu propio goberno, pois non estamos como para sacar ou como para dar como positiva as cifras aportadas por vostede hoxe aquí, non? E vou rematando xa 792 por agora, nos últimos 12 anos, vítimas oficiais. Pero temos sobre a mesa moitas outras que non se contabilizan, como os nenos e as nenas, como os acompañantes desas mulleres, que tamén foron vítimas, como os seus achegados e as súas achegadas. E dando estas cifras como positivas, eu lanzo outra pregunta, non sei se retórica ou se vostede a pode contestar. Canto valemos as mulleres para a Xunta de Galicia? Gracias, señora Solla, polo grupo.